Unha semana máis, o equipo de Ser Deportivos sae ás rúas. Hoxe, hai un ano por estas datas, preguntábamos á afección lucense cantos sabían dos seus equipos. Un ano despois, tiveron xa 12 meses para estudar, imos testear o nivel de coñecemento do deporte lucense. Oiche, trae máis gafas, que para isto... Arde las aceras que piso, me lo como, me lo quiso, vacilando por el barrio con los oros y bison. Bluesense, Hisense, Fagor e Lebedenco. Cal deses é o intruso? Fagor, Lebedenco. non sei ninguno. Eu creo que é evidente. Lebedenco. Ai, vostede cree que, según a FIFA, un paraugas pode ser considerada unha arma arroxadiza? Oh, Jesús, por Dios. Pero como pode ser eso? Pegando paraguazos. Pode dañar. Non debera, pero o mellor o fan, pero non debera ser. La gente está moi loca. A mí, como vas tirar un paraguas como se fora ao campo, o árbitro vai salir con un paraguas, non. Se eres coxo, e levas un muletas, tamén tens que deixar a muleta ali, non. Que é eso do bar? Que van a tomar o vino e... Ah, mira, pregunta ao marido, cal é? ¿Con B o con V? Con V. Más bien de balón, ¿verdad? Efectivamente. Más bien de vino. O que o do árbitro, sí. É para tomar unha copa. Sí, o vídeo do fútbol. Se lle din o árbitro vai ao bar, onde vai? Que vai mirar a televisión. Mirando si a xugada foi legal. Aí estamos, mira como controla, decía que non. Hombre, eu non sei nada. Seguides un chiquitín o Breogán? No. Pois o eslogan desta tempada era unha tempada de cine. Entón, que Terror. que película creedes que lla caería ben o momento que viu o Breogán? A mi Titanic será moito. Titanic será fundirlo demasiado. Titanic non, espera. Non creo, vamos. Espera. Solo ante el peligro. Malo será. Si yo fuera rico que acabo de ver. Cuña, é estupendo eso. Perdidos. Justamente. Xa hai que non vamos ao cine. Última pregunta, voleibol. Cantos xogadores hai nunha cancha nun partido de voleibol? 8, 12 ou 24? Ocho. Regulín. Eu penso que 8. Tamén. 8, Bueno, me voy. Malo será. 12. 12. A resposta correcta é 12. 6 por cada equipo. Claro. Los gallegos no van bien en nada, el fútbol tampoco, menos mal que lleva dos el Club Deportivo Lugo ganando, menos mal a ver. Bueno, a ver se desta vai, Vale, moitísimas grazas. Nada, mujer, venga.